tardes a todos e a todas. Meu nome é Diego e son o secretario da Escola de Música de Ortigueira. Este ano, como sabedes, imos comezar o novo curso atendendo ao protocolo do COVID, por iso, nada, decirvos que na Secretaría e en toda a escola é obrigatorio o uso de mascarilla, limpar as mãos nas entradas e nas saídas, co hidrosel e, sobre todo, garantizar a seguridade tanto dos alumnos como dos mestres para todo o curso. Con isto dicirvos tamén que temos preparadas as aulas e sobre todo a atención será vía telemática no caso das matrículas, así como a atención online que van recibir os alumnos durante o curso. A Secretaría ten tamén un acceso donde unha ventanilla única donde se van a recibir tantas fotocopias como os informes ou papéis que sean necesarios para a fotocopiadora. Con isto, nada, desexarvos a todos un bo ano e animádevos a participar na Escola de Música que con garantía e seguridade entre todos podemos sair adiante.